Moi boa xentiña, aquí estamos nunha nova aventura. Neste caso temos unha ocasión especial porque no día de hoxe vamos a participar nun dos eventos máis importantes do ano para as corais de Galicia, que é a Romería Coral de FECOGA, da Federación de Coros Galega. Neste caso, neste ano, vai ser en Lugo. Buenas tardes, que tal? Como están ustedes? Así que nada, neste vídeo pues enseñaré un poquinho de que vai esa romería, de que trata, todas as cousiñas que se fan aí. Santo Jo. Buenas tardes. Vale. Santo Jo, foi moi... Hola. Hola. Por favor, muy bien. Vale. Gracias. Muchas gracias. De Coruña. Tenor, grave, agudo, perdón. É o director. O director, pase, director. El director lleva la identificación, ¿no? Director puro. El director, sí, ahí está. Gracias. Muy bien, gracias. Pois aquí estamos no auditorio da Facultade Veterinaria de Lugo, que é onde se vai facer o concerto, e están repartindo por aí unhas identificacións que lle están dando cada coralista para indicar se son baixos, tenores, contraltos, sopranos, telos identificados, e así tamén saber onde teñen que colocarse e demais. Os directores están nos dando tamén unha identificación de director. Aquí supoño que tamén farán despois o picadillo ou o pincho este que se fai despois dos concertos. Así que nada, vamos a ver ahora que nos indican a onde temos que ir. Supoño que tenemos que facer ahora o ensayo e xa vos vou enseñando todo. Bueno, pois ensaio feito. Se ensayaron as corales de Coruña e agora sei que temos aquí sitio, unha cafetería que van a dar de comer, de beber e hai bingo. Señor, que tal? Canto tempo? Sí, coño. Que tal? Aquí estamos, a ver se cantamos un pouco. A ver se nos deixan cantar. Bueno, pois aquí van chegando as corais e, mentras tanto, vos vou explicando un poquinho como é a forma de organizar a Romería Coral de FECOGA. Esta romería levase celebrando moito tempo, moitos anos xa. De feito, esta edición xa é a número 18. A verdade que foi mudando, evidentemente, foi evolucionando a medida que pasaron as edicións. Ata agora, o que se facía era xuntar a todas as corales de FECOGA, bueno, todas aquelas que querían vir a esta xuntanza, a esta romería. O que se facía, basicamente, era buscar un sitio cada vez, unha cidade distinta, un pobo. Ali se organizaba na plaza central daquel pobo, daquela cidade, pois algunha especie de escenario con tarimas e demais para que cada coral pois se subire e se colocara ali e cantábamos todos xuntos. Chegamos a ser incluso 600, 700 persoas, 800 nalgúna edición incluso, e a idea sempre foi cantar como 12 cancións todos xuntos, a mellor 8 delas ou 9 delas pois a capela e outras 3 acompañadas sempre por unha banda,
a verdad que era unha experiencia bastante grande. De feito, eu tuve a oportunidade de dirixir fai xa quizáis 7 ou 8 anos en Rodeiro a prácticamente 600 persoas e foi unha experiencia tremenda. Este ano mudouse a directiva de FECOGA e con el tamén mudou un poquinho o modelo de romería. Neste caso non van cantar todas as corais xuntas, van a cantar agrupadas por provincias, a provincia de Coruña, de Lugo, de Ourense, de Pontevedra. Cada coral solamente vai cantar 3 cancións. A verdade que é algo que estábamos reclamando bastantes directores, xa que aprenderse 12 cancións, por moi sinxelas que foran, pois para o que é director xa sabe o tempo que leva aprender cada canción, entonces 12 cancións se facían bastante inviables e bueno, a xente intentaba aprendela o máximo posible, pero sempre quedaban algunhas cousiñas por aprender. Así que este ano hai pouca excusa porque solamente son 3 cancións para cada grupo de corais. Outro elemento tamén que cambia con respecto a anteriores edicións é que antes sempre, ao ver tanta xente cantando xunta, pois se facían as actuacións ao aire libre, como comentaba, na praza da cidade, do pobo, da vila, pero neste caso vais a facer, como comentaba antes, vais a facer dentro, vais a facer un auditorio. Así que, bueno, a verdad que sempre coincidía que ou facía frío, ou facía sol, ou facía calor, non chovía a gusto de todos, literalmente, pero nesta volta, pois, estamos todos dentro do auditorio, así que a verdad que as temperaturas son perfectas e as condicións inmellorables.
dirixirme a vostedes no ao termo desta 18ª Romaría Coral Galega, na que fomos testemunhas do talento, a dedicación e a paixón das 29 corais que hoxe nos acompañan. A Federación Coral Galega, que me honra presidir, aglutina actualmente a preto de 240 corais federadas, distribuídas por toda Galicia, e nas cales se atopan máis de 7.000 persoas. Cada unha destas corais é unha valiosa embaixadora da nosa riqueza cultural e lingüística, promovendo con orgullo o uso da lingua galega, un piar fundamental na nosa identidade. Ademais, os nosos coros son un espazo único de convivencia e aprendizaxe interxeracional, onde novos e maiores comparten a maxia da música coral. Cantar nun coro, ademais, vai alén do ámbito artístico. É unha actividade que enriquece a saúde física e mental, fomenta tamén valores, fomenta a disciplina, fomenta o traballo en equipo ou o compromiso. Está a fortalecer tamén o tecido social das nosas comunidades. Doutra banda, a actividade coral ten un impacto tamén moi directo na nosa economía local, xerando movimento en sectores como o transporte, a hostalaría e outros servizos que son fundamentais para o éxito de cada concerto coral. Non quería concluir sen facer un recoñecemento especial a un esforzo invisible que non se ve e que sostén este encontro e a cada un dos concertos que realizamos os corais. Pois, detrás de cada actuación hai incontables horas de ensaio, hai estudo persoal, hai sacrificios económicos, é unha dedicación encomiable por parte dos componentes das corais e as súas familias. Este esforzo merece, sen dúbida, o noso respeto e a máis profunda admiración. Con isto, gustaríame rematar, pedindo se lles parece un forte e caloroso aplauso para as protagonistas absolutas desta xornada, as corais participantes, que coa súa entrega e talento fixeron desta romaría unha experiencia inesquecible. Nada máis, moitas grazas e que viva a música coral. Pois hasta aquí chegou a romería coral deste ano. A verdad que estuvo moi ben, sabichedes que as corales responderon moi ben, estuveron aprendendo moi ben as cancións, é verdad que dou gusto. Hai que comer, sabedes? Despois dun bo concerto, un bo picadillo. Que aproveite. Así que nada, espero que vos gustara o vídeo e vémonos na próxima.